de Sauro. Onde manda Sauro. Non manda ninguén máis. Ninguén non manda máis. ninguén máis. 13:44 minutos da tarde. Agora que xa estamos ao día no mundo do mar, Lamela toca abrir un melón, pero moi importante, O melón da Costa de Xaneiro. Que digo costa? Digo costísima de Xaneiro, porque cada ano a cousa está peor. Home, que xa é día 11, Adri, bueno, que digo xa, aínda é día 11 e xa abanea a banqueta. Abanea a banqueta, o mesado, abanea todo. A casa inteira. Efectivamente, a miña dúbida é cousa nosa, Lamela, pois que non sabemos xestionar os nosos cartos, ou isto é algo que lle acontece a todos os galegos e galegas? Saímos á rúa a descubrir. A cuesta de enero existe. As navidades moita xente acaba gastando demais. Notase tamén o nivel de venta e así, ninguén ven comprar e, bueno, notase bastante. Ven as navidades, xa se gastan moitos cartos. Ven as ofertas que fan, entón ven a comprar. Que non lle fan falta gastar os cartos, gasta igual. Ven Reyes, gastanse moitos cartos. Sobre todo para a juventud. Que con eso de a reunión familiar, que non falte de nada na mesa, cando durante o ano se pode comer igual que en Navidad. En enero agora aforrei máis. En diciembre gastei o que non está nos escritos. Porque a juventud gustalle moito salir e os castillos que lle dan non lle chegan a nada. Para forrar, pois salir menos. Xa, despois ven o xaneiro con isto das ofertas e están gastando bien. Non aprendemos a non gastar, a máis que todo nos mete envidia. Nas alturas de mes levas gastado máis ou menos que no mes pasado ás mesmas alturas? Eu creo que por un lado hasta máis, como non paran de subir. Menos porque o mes pasado foi moita extra. Eu levo o mesmo ritmo de vida. Así igual eu gasto con igual, como fai falta non... Un truco para forrar? Pois, cando hai algo moito, aforralo e non mal gastalo. Bueno, eu se podo forrar 20 non me quedo con 10. Pensarlo dúas veces, analizar se realmente é preciso, se podes apañar de outro xeito. Separación, bueno, teño dúas cuentas, unha na que teño conta de gastos e outra conta onde cobra nómina. Entón, intento apartar o menos posible para a conta de gastos e sabes un pouco máis de que ten menos saldo, entón intentas gastar menos. E por que crees que non aprendemos a gastar menos en decembro para así intentar paliar o que nos costa xaneiro? Porque vimos arrastrando unha cousa de fai décadas, da época de que nosos avós non podían, non tiñan, e queremos suplir eso. Entonces queremos sempre que o resto estén mellor e teñan o que nós non podemos polo motivo que sea. Entonces aí está o problema.